Se preguntamos cal é un dos platos máis típicos de Galicia, non hai ningunha dúbida. O lacón con grelos. E se falamos de grelos, ningún sitio mellor para mercalos que Expogrelo, a feira que se celebra todos os anos en Gontán, no concello de Abadín. Ayer lo vi en la prensa y dije yo, una feria de grelos, allí voy, vamos, como loca, porque es lo que más me gusta del mundo, el grelo. Vamos, cuando era pequeña mi madre me decía, ¿qué quieres del día de tu cumpleaños? Yo decía, grelos con patatas, o sea, sin porco, sin nada, solamente de grelo. Para mí, vamos, soy la fan del grelo número 1. Na oitava edición, celebrada este sábado, puxéronse a venda 2.000 kilos de grelos de grande calidade, tal e como avala a certificación de indicación xeográfica protexida. Queren saber cal é o secreto de que os desta zona sean tan bons? Non leva ningunha química. E despois tamén a calidade da terra. Son terras secas e son mellores que se son de terras molladas. Foron cortados así co dedo, pinchaos. Chámasles pinchar. E se non pincha, pois é na biza que hai que facela co un cuchillo. Pero este é o propio grelo. Ademais do grelo, na feira tamén houbo espazo para outros produtos autóctonos, sobre todo os derivados do porco. Bueno, eu aquí teño o que é o lacón, chorizos, chanfaina. Centos de visitantes e casi ninguén marchou can máis baleiras, e que por tan só €1 amada levaron para as súas casas uns dos grelos mellores de Galicia. Eu provenos algunha vez e a verdad que sí que están ricos. Son máis suaves que os da parte de abaixo, vamos, da zona de abaixo. Porque están tan buenos, porque cuando se hacen es una maravilla. Aquello es canela. Para comprobalo, nada mellor que probalos. Expogrelo daba esa opción cunha degustación gratuita de caldo. ¡Qué rico! O experto explícanos como están no seu punto. Normalmente un escaldado de 5 minutos para quitarlle un pouquiño esa acidez e despois no que é no caldo do lacón para darlle sustancia, pois sobre uns 10-15 minutiños. A feira contou co apoio económico da Deputación dentro da aposta do organismo pola comercialización dos produtos autóctonos da nosa provincia.